Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. Non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente. Non o maltrato. Non o maltratador. Non o machismo. Porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta. Sen ningún xénero de dúbida. Non. Agora que podemos abrir de novo, dou por feito que volveremos a acoller os mellores recordos. Sei que o tempo pasou moi lento, pero seguimos buscando a maxia dos momentos con meigallo. Hai que tirar para adiante, e se aínda quedan tesouros como estes, de aquí non nos move ninguén. As boas historias sempre volven. Galicia volve. Saiamos disto con sentidiño. Lembra guardar metro medio de seguridade. Lava as mans con frecuencia con auga e xabón. Usa máscara sempre que non poidas manter a distancia de seguridade. Hoxe máis que nunca, sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vayas. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia.
Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete.
Agora que podemos abrir de novo, dou por feito que volveremos a acoller os mellores recordos. Sei que o tempo pasou moi lento, pero seguimos buscando a maxia dos momentos con meigallo. Hai que tirar para adiante, e se aínda quedan tesouros como estes, e aquí non nos move ninguén. As boas historias sempre volven. Galicia volve.
Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vayas. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal Ou no 900 400 116. Xunta de Galicia.
Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Agora que podemos abrir de novo, dou por feito que volveremos a acoller os mellores recordos. Sei que o tempo pasou moi lento, pero seguimos buscando a maxia dos momentos con meigallo. Hai que tirar para adiante, e se aínda quedan tesouros como estes, de aquí non nos move ninguén. As boas historias sempre volven. Galicia volve. Saiamos disto con sentidiño. Lembra guardar metro medio de seguridade. Lava as mans con frecuencia con auga e xabón. Usa máscara sempre que non poidas manter a distancia de seguridade. Hoxe máis que nunca, sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vayas. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116.
Xunta de Galicia. Agora que podemos abrir de novo, dou por feito que volveremos a acoller os mellores recordos. Sei que o tempo pasou moi lento, pero seguimos buscando a maxia dos momentos con meigallo. Hai que tirar para adiante, e se aínda quedan tesouros como estes, de aquí non nos move ninguén. As boas historias sempre volven. Galicia volve. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vayas. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal Ou no 900 400 116. Xunta de Galicia.
Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. y otros
ustedes nada. Good.